Continuamos resolvendo o exame das probas de acceso ao ciclo de grau superior. No caso da pregunta 4, nos di cal é a suma e o produto das solucións da ecuación de segundo grau. Non se trata de resolvela, senón de lembrar que a suma é o número que aparece ao carón da x cambiado de signo e que o produto das solucións se corresponde coa letra C. Polo tanto, facilmente vemos xa que a resposta correcta é a A. O seguinte exercicio nos pregunta cantas solucións ten esta ecuación bicadrada. Resolvemos primeiro a equivalente cadrada, é dicir, x cadrado máis 5x máis 4. Imos empregar neste caso a calculadora. No modo 5, eleximos a ecuación de segundo grau, que é o 3, e introducimos os coeficientes 1, 5 e 4. 1, 5 e 4. Vemos que a primeira solución é menos 1 e a segunda é menos 4. Como logo teríamos que facer a raíz cadrada dos resultados para obter a solución da bicadrada e os dous dan negativo, a solución desta bicadrada é que non ten solución e a resposta correcta é a C. Comprobamos agora ao final se as nosas solucións son correctas. Bueno, e vemos que sí, eran a A e a C.